Acompañada do alcalde Manuel Ruiz e o presidente da Fundación Ría, o arquitecto británico David Chipperfield, a conselleira de Infraestrutura e Mobilidade, Ethel Vázquez, informou hoxe da licitación da redacción do proxecto construtivo desta actuación, destinada a gañar espazo para as persoas e mudar a imaxe da estrada C305 na travesía de Palmeira. Por lo tanto, unha estrada máis humana, máis social, máis cómoda, máis accesible, máis segura, e un conxunto de actuacións que suman en total no investimento que prevemos na Xunta de Galicia de 2,2 millóns de euros para mellorar a travesía de Palmeira, e hoxe damos un paso importante porque hoxe na plataforma de contratos da Consellería de Infraestructuras acabamos de licitar a redacción do proxecto construtivo e a dirección das obras desta mellora para a travesía de Palmeira. O alcalde agradeceu o investimento por parte da Xunta, destacando o carácter pioneiro desta actuación, que servirá para deseñar novas intervencións noutros ámbitos urbanos desta estrada ao longo de toda a comarca do Barbanza, para lograr así unha convivencia máis armónica entre vehículos e peóns. Froito, ademais, do convenio asinado no seu día pola Xunta e a Fundación Ría, cun investimento de máis de 200.000 euros. Sobre todo, saber que este é un proxecto de recuperación dunha identidade que vai a abranguir a outros lugares, que vai a chegar a outras vilas e, polo tanto, é unha acción de presente, pero tamén de futuro. Así que, moitas gracias, conselleira. As empresas interesadas en facerse coa redacción do proxecto construtivo e a dirección das obras xa poden presentar as súas ofertas a través da plataforma de contratos públicos de Galicia. O prezo de licitación é duns 262.000 euros e teñen de prazo ata o 4 de maio para presentar as súas ofertas.